os nosos deportistas e a entrega de que nos rodea un acto sinxelo que agardamos que sexa de agrado de todos vos. Benvidos e moitas grazas pola vosa asistencia. Sen máis preámbulos, damos paso a Benito Guerreiro, quen ademais de ser un recoñecido deportista que percorreu en bici os 315 concellos galegos e participou en probas tan duras como o prestixioso Ironman, é un afamado narrador que nos vai ofrecer un monólogo que leva por título O Deportista Anónimo. Boas noites. Da gusto ver o auditorio cheo. Bueno, pois, cando se un auditorio que aproveitar a ocasión para actuar, ¿no? Porque se actúe o Benito Guerreiro, pois ver poca xente. E bueno, sou Benito Guerreiro, teño dous objetivos hoxe aquí con este monólogo. O primeiro, fervor reír. O segundo, son tres motivos. O segundo, que os que van a recibir premios, que manteñan os pés no chan. E os terceiro, o, a maioría dos deportistas que son desunmatados, pois intentar botar a gasolina para que xa les algo máis. E bueno, estamos na parte agrada. Eu cando había se puxen contacto comigo fai costando un par de meses, me dixo, mira ali, isto é para agarrar o deporte. Eu levo 6 anos sendo veciño da Guardia. E dixe, van a nombrar fillo do tío. Hombre, eu teño aquí o que ali todo é o meu palmarés deportivo. Con ese pedazo de palmarés deportivo, fillo predilecto non pode ser porque non nací na Guardia. Pero adotivo sí. E a toco yo e dixeme, no, é para se nos pode hacer mis contacontos, tal, e dixo, traballo. Porque o de contacontos é un traballo. Non o parece, pero é. É peligroso, ademais. Miña nai hoxe non sabe que estou aquí. Non lle dixen para non preocupar. Porque, por exemplo, vou actuar a Porriño. Fui un outro día a Porriño, paso pola casa, tomo ali un ratitinho, e dixeme, miña nai, onde vas? Vou a Porriño a actuar. Miña nai, preocupase. Dixe, non te metas cos políticos. Non te metas cos curas. Non te metas cos guardias civiles. Non te metas coa xente. Mamá, así non pago fer humor, eu teño que meterme con alguén. Teño que meterme con alguén, porque se non me meto con alguén, pois non, non é humor. No? Por iso que este traballo é peligroso, peligrosísimo. Se pode pasar cualquier cosa. Bueno, pois entón, vou empezar entón co... coa historia, non sei que vos iba a dicir, que iso, que é un traballo peligroso, se eu digo. Entón, eu, hoxe, queria, eu normalmente os espectáculos sempre estou metendo comigo. Porque se eu estou metendo comigo, por logo xa aquí libertad para meterme con quem quer. Pero, como hoxe teño tempo limitado, pois entón o que fallo é, só vou meter con vos, e entón, pois así, dan uns 20 minutos que teñen estipulados, que non se falaré do que eu tenho. Bueno, por aquí está ben unha moza que se chama, porque vos diréis, Benito, se ves aquí a meternos con nós, é que eres un cabronazo. No, vos non son de mellores caminos. Estela Doiro, ten que andar por aquí. Donde está? Hola. Mirei onde unha foto estúa sin internet. Vamos a ver, muller, tú que te se podía ir pola vida? Tú, ali na foto, así. Pois, no! Vas con o camión asustando a xente, muller. A defensa que me tarde a contada que quere parar. Non é así. Tú sabes a ponteira sustos que leva? O papo es que pega o balón? Non é así. Tú non eres boa xente, así non se pode ir pola vida, muller. Mira, para ser boa xente tens que hacer así, que vas con o centro do campo. Botas o balón así, sin fer dobles, claro. Acerca esta día a defensa e dí, mira, por favor, os apartéis. No, estás de caña, di. Non son de boa xente. Por iso que eu xa, porque este momento tiñe libertad de romper un pouco. Bueno, outra cosa era o tempo. O tempo mídese
pois o tempo relativo está aí, bueno, hai moitos sistemas de medición, moitos. Pois o segundo, moitos abar, bueno, hai moitas formas, pero nosos contacontos temos un tempo especial, temos un sistema de medición particular. Ese sistema básase, eu fui mirando outro día unha actuación, e o monologuista tiña dous botellins de agua. Entón, se sabía que era unha actuación de dous contos. Dous botellins, dous contos. E onde xa Javier? Javier, a ver, a pa por aí, non teñen agua. Non sei se non hai presupuesto, ou non hai, pois nada. Entón, eu dixo xa, xa o tiña previsto, entón, que fallo sempre, suelo traer xa, porque total, xa vai no sueldo, pois suelo traer agua para casa, e xa lo, normalmente xa traer o agua, e con iso, pois, cando xa acaba o botellín, pois eu, con todo, hai sorte, porque o botellín ven empezado. Ao final, estaba por aquí, e bueno, e desoño que bebes pouco. Non, este botellín abriu no outro día para tocar un porriño, pero resulta que cando leva 20 minutos tuve que salir correndo. Agarrei na situación, non sei. En o primeiro caso, si é xa, pero bueno, coxa de agua, a porta teño aberta, pois tiñe que salir por aí, e entón vamos a empezar a historia. Aquí os concelleiros van a pensar, Benito está enfadado porque, vamos a ver, non o nombramos fillo adoptivo, está enfadado. No, eu non teño interés niñón en ser fillo adoptivo, niñón. Pois sabe que foi o primeiro fillo adoptivo da Guardia? Pois iso foi, era un romano que se chamaba Brutus. Nombraron ali fillo predileto, ali do caso, non? Balaico romano, ele era o fillo predileto. E qual é o traballo do fillo predileto? Pois, dando a chave da ciudad. Iso é o que te dan, se dan a chave da ciudad, e tú pola mañan vas, cando sal o sol, abres, todo mundo sale, circula por aí, e logo, coñes a noite, metes o sol, cerras, controles todo mundo adentro, e iso. E claro, ele era o Brutus, e cando se fixaron fillo predileto, pasou a ser fillo predileto da Guarda, que era o nome que tiña. E bueno, era un traballo sencillo, despois cando veu, cando a Guardia xa se empezou a formar en baixo, había unha fortaleza, e antiguamente era fácil, unha muralla, unha porta, aves, etc. Pero vas, imaginaos que me nombran a miña hora fillo adoptivo da Guardia. Dame un feche de chatos. Pola mañan tiño que ir a ver a cruzar. Que esa porta que vai pa Bechos, que esa que vai pa San Roque, que esa vai pa Dulcena. Iso é un chollo da hosta. Logo, pola mañan, outra vez, abre. É complicado, pero non só iso. Pois imaginamos un fin de semana. Todo o mundo por aí o botellón. Tenho que ir ali arriba de peña a recollerse todo o mundo pa casa. E ir aos locales, a cerrar os locales. Iso é un compromiso, eh? E non só iso. Pois imaginamos a semana do mundo. Fiesta. Alerta todo o mundo. Ven tocar parir de noite. Todo o mundo ali na verbena. Claro, os homens máis atentos pola mostra, non? Entón, claro, a orquesta que non chefe. E claro, aí sube Benito. Cardamos, tu fillo. Perdonad, saben se son un fillo do tipo da Guardia. Acabo sabe pena. Todo o mundo pa casa. Claro, me choco fixo. E, por tanto, non teño interés nion en ser fillo adoptivo. E, por tanto, teño que fer o que quería fer, que era contarvos a historia para que venga aquí, que é o deportista non. Bueno, eu xa dixeron aquí que eu era un afamado deportista. Pois sí, un afamado deportista, con palmarés impresionante, de feito, me chamaron hoxe, chamaron hoxe pai o sábado, o domingo, a gala do deporte do Rosal, que van fer un homenaje, xa era hora tamén. E bueno, pois, somos os vos, o que pasa é que hai que ter os pés no chan, non sei se. Non... Bueno, eu xa vou maiorciño, pero bueno, pois teño o meu palmarés. Pero logo, hai outra xente que non ten un palmarés, como a mí. Aí vamos, podemos agora, en 7, 8, 10 horas, ofer unha tesis doutorada e adelantar todo o palmarés. Pero tamén podemos falar dos outros deportistas. Eu tiño un colega, ese era un crack. Ese era un crack porque é o home, cando tiño un resultado, pois sabía unha cosa que me gustaba, regalaba e hablando de flores. E non. Vamos a ver, nunha clasificación, por exemplo, eu fui un ciclista, ele era contemporáneo meu, vamos a ver, se hai un tío que ciclista hai, o que gana, é logo o último que é o Carolillo Rojo ou non. Ese sale na clasificación, pero meu colega non, non salía. Non salía, pero ten un récord brutal. Ten un récord brutal. É o ciclista galego da historia con máis quilómetros no coche escuro. Pero non é que xa, non sei, ele entrenaba e portaba, se traballaba, estaba en todo o que podía. Só non andaba, era mal e punto. Non? E un día que na festa do monte, había unha moza que lle gustaba, e dixo ele, o ramo de flores hoxe vai para esa moza. E o tío fixo no vento.
pasa que tan faltaban tres botas, pichou e atas carmelitas e quedou tirado. E llevamos a faer, tiño a canza da man, escapao, ali só inicio che gano, non ganou nada. E bueno, eu agora podíamos contar a historia dele, pero sabedes unha cousa, non está ben falar da xente sin estar a xente aquí ou non. E entón eu vou ser, vamos a ser, como se chama, democrata. Que fai? Analizamos o modelo Almarés ou conto vos a vida dele? A ver, votos a favor de contar a vida dele. Votos a favor de analizar o meu palmarés? Que pasa? Votos en blanco? No. A cuantos estou eu aquí, a por aquí? Que pasa? Agora vos enteras o meu palmarés ou que? A vos o que vos pasa é que vos mirades moito gran hermano. Porque tienes que venir aquí a contar a vida de otro. ¿Es otro verdad o qué? ¿Sabéis lo que dicen? Él va a estar hoy aquí. Porque me dijo, voy a ir a contar a otro. Y dije, genial. Él ven, es un cobo, no sé lo que va a cobrar. Él ven, cuenta un poco de historia, y andando. Lo que pasa es que llevo horas y media llamando por él, que no me corto. Entonces, voy a pasar a contaros un breve lapso da súa vida para que vos dades conta o deportista que é, e bueno, pois logo se aparece, pois aparece. E bueno, pois ele é contemporáneo meu, ten a mesma carreira similar á miña, ele empezou no ano 1978 co fútbol, xogando de extremo izquierdo. Extremo izquierdo do banquillo. Ele era un día e controlaba o partido, non? Era unha posición guai. Que pasa? Que un día o colexo dele xogando contra o de Dominio e ele saltou o campo. Saltou o campo cando iban perdendo 4-0. Acabaron perdendo 11-1 e gol propiamente a dele. Voltaron o falo do equipo. Como é justicia? Porque se teu equipo perde 11-1, que vai fora o entrenador. O primeiro. O non, é, pa calla. Canta un elixo, mete un biciclista. E claro, ciclista fixo que o que vos contei antes, non? O xese, salíamos todos mangados que daba carreira, Ras, bo coche escoba. Que ainda fixo algo máis meritorio ainda. Cando sale, vos sabedes como son esos ciclistas que salen ali na tele firmando, non? Saben, firman, logo dan un pasiño así polo centro do pueblo, e o salir aí en San Roque, ala, e logo procer, salir adelantada, non? Bueno, pois ele enviaba o castelo unha vez, quedou xa atrás na salida neutralizada. Pois non, se non se me promete enviar o castelo mirando o paisaje, oan un poquinho rápido, xa íamos, e ele quedou xa atrás. E ato que pasaba? Ele quedaba xa atrás, e claro, o que yo, o que iba con coche escoba, que era? Construcciones Pepe, non? E claro, o homem aquel iba con aquel camioncinho, que aquel día eu tiña pa coche escova e iba todo contento ali. Veño, rapaz, doñe, doñe! Claro, iso o primeiro 5 minutos, logo digo, oi, rapaz, sube dunha vez pa coche e non chegamos. E claro, eu iba, lá, quilómetros, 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 quilómetros. Era o que había. E andón con eu e dixo, para o mar. Para o mar, non, eu non sei, a ver, Estela, dime, é xa que xoga así na parte izquierda de todo ese que xa que é como é. Extremo. Bien, ele xogaba de extremo. Normalmente, eu sei que cuantos xogadores son de balonmano, son 7 xogadores, non? 7, pois 7 para un aquí, pois 7 para outro. Entón, se había sorte de que eran 14, pois ele tiña que xogar, se eran 15, ele a meña balón. 7 para un, 7 para outro, ele a meña balón. Entón, ele tiña que xogar de coñe de extremo, porque ali era o de menos estorbado. E tiña que xogar de palar, de palar, e iso sí. Un día no descanso, pasaron o balón, ele enganchou no, e cometeu un pequeno error. É que se cambia de campo cando descanso, non? Ela tapou o seu porteiro. O seu porteiro ali, en Melindo, chama o seu porteiro. Ali, quieto! Para, Melindo, para! E nese un tanto para visitar a jarra e os compañeros de atrás, para darte para lá. E claro, é o que hai, para un macho tampouco. E claro, ele de pequeno tiña un sonho. Cuando sea mayor, fallei algo grande. Esa fe entrou a mi calamidad. Esa fe entrou. Pasaron os anos, e o tipo marchou, e foi pa África a fer a mi. E o dixo, ¡ah! ¡Ah, la libertad! Oye un bici. Correr a pé. E entón, claro, iba a cifrosa a correr a pé, e cando vi de volta, xixía sendo un petaco. Pois sabéis o que é unha pájara? Hai varios tipos de pájaras, pero a pájara deportiva é unha limpotiña, non? Que te dás un baixo, ele era especialista, agarraba cada unha. E claro, ele seguiu sendo sempre, sempre, ese deportista último, que non va a panar, realmente. Mentre tanto, seguían sendo o palmarés.
ten que ser, ou non? E claro, chegou un día que eu poñín a chamín. E dixenlle, mira, estamos falando, non sei de que día, pero do mes de maio do ano 1993. O señor este mira que vamos ir a Redondela a comer uns chocos, se quer hervir e tal. E o contigo diba, vou tamén. Os chocos son afrodisíacos. Sabíamos, non? Había un deportista que se chamaba Luis Leblanc, que era un ciclista normal, e pasou un día a outra España por Redondela a comer uns chocos e un mes despois ganou o campeonato do mundo. Atón, o meu colega colleu e dixo, eu vou me aprimorrar de chocos, vamos, a ver se vai me fe. E colleu e puxo a comer chocos. Hasta que entrou un trance. Pero tú que és para de comer chocos? Que és para? Non dixo nada. Que nada? Pero para, home, que has arrebentado con tanto choco, logo, se non andas. Só vas comer chocos. O tipo viña a comer chocos. Cato claro, nós empezamos a comentar que se falou antes. Que eu fixen, eu, Benito Guerreiro, fixen o Iron Man. O Iron Man é 4 km de natación, 180 km en bicicleta e 42 km a pé. Claro, é o país, eu, da pele, pero o Iron. E tamén, dixo, eu vou, para sair tú, Calamina, hombre, onde vas tú? Porque nós podíamos ir, porque nós un palmarés así podemos, pero non, porque é un petardo. Se é un petardo, pois non hai nada que rascar. Pois ese, aparte o tío nadar, mais ou menos, iso un par de nadadas, e andar, iso iba, fijo. E bueno, que el colleu e dixo, apuntai. Sin entrenar nin nada. Perdón, un tío, Podéis usar os vosos móviles mentre súa tenda chamada, Sí? Onde estabas? Pero non quedamos en que... Joder, tío, macho, joder. Eres a leche, tío. Levo unha hora chamando por ti, tío. Unha hora. Onde estás, mi tío? Que te pitan os oídos? Non, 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 non. Oye, macho, eres a leche, tío. Eres a Óscar, macho. Quedamos, dixente, a seis aquí. ¿Dónde estás, tío? Xa te vale. Que quedas sin gasolina. Vamos a ver, ¿para qué queres mover o coche? Si vives aquí, aquí ao lado, vais o... Que deixes iso, tío. ¿Dónde estás? En San Roque. Pois, dá a volta, tío. Dá a volta e vente para cá, macho. Non, non, que non. No, anda, vos xa contarás tú cando veñas, tío. Anda, anda, non me contes milongas, pode toda entera a vida armante, hombre. Veña, anda, corre, esperamos, sí, pero apura, tío. Apura, ni gasolinera, ni leche, ves correndo, punto. Non corres tanto, pois corre. Joder, que tío. Aparte, deixame quedar mal a mí. Bueno, cando veña por aquí, se nos ocorre dicirlle... Aquí non se falou nada, eh? Vos son desconfíos, como a mí. Non me gusta tan hermano. Non, non. Non, me alegro. Non está ben falar da vida dos outros. Vamos a terminar entón ahora xa brevemente que a vida deste elemento que está aperto por aquí. Realmente, cando eu fixe o Iron Man no ano 1993, en España había solo 8 persoas que conseguiran unha prueba dese nivel, pois iso é para deportistas de élite, non para matados como élite. Entón é o que fixo. Foi aquí a unha empresa que chamaba Nauta. Comprou un chándal de oferta 2x1, claro, 2 salía máis barato. Foi buscar aí unha almacén unha caixa de cartón, meteu a bicicleta nunha caixa de cartón, e lá se marchou cata, a ida da Lantarota, fero a Iron Man. Menudo elemento. O tío cando chegou lá, así escurrimado como é, del jalín, chega a Lantarota e todo, dios, unha armaleta super guai, salí, claro, unha etiqueta impresionante, eu con unha bici de ferro dentro unha caixa de cartón. O tipo dixo, eu me largo. Que, tú non te largas, tú ahora che te pimías, ahora pesa, e ahora aí. E claro, fui escribir todo super musculado. E aí, dale. E claro, chegou un día, 4 km de natación. En inglés hai unha palabra que é rise e left, non? Que rise palín, non? E left palín. Atón el, en inglés non sabe. E el preguntou, oíste, pa onde se sale? Pa lá. E o tipo dixe que rise, puxe, eu só lo sei que el pasaron de todos por ir. Porque se puxe nun sitio que porto, xa non se pode. Pero quixera dicirvos unha cousa.
que non sabemos como el foi capaz de nadar os 4 kilómetros. Non sabemos como, porque o Ironman ten unha dobra básica. Arrancan sempre as competicións a 7 da mañá e terminan antes das 12 da noite. O que non chega a meta a 12 da noite está fora. El non foi capaz de chegar a meta antes das 12 da noite. Porque o mataba. Chegou antes que a todos, a 7 da tarde. Non sabemos como o fixo, a verdade. Cando chegamos e lle preguntamos, oíste, tú como o conseguiste? E dice, porque era meu sueño de pequeno. E, bueno, impresionante. Cando veña por aquí xa que conhece a tua vida. Por o feito de que realmente meu amigo nunca lle tuvo regalando dando de flores a moza que lle gustaba. Porque sempre chegaba a último. Ni nunca lle dera un premio, ni nada. Non salía ni nas clasificacións. Cando chegaba non había nin para beber. Pero él seguía aí metendo a cabeza, seguía a insistir. Él perseguiu o seu soño e conseguiu. Realmente a mí, ahora xa falando en serio, lamentablemente xa non podemos alargar máis isto, porque senón me gustaría aquí hasta que se acabara a agua, pois pediría, pois os que van a recibir os premios, pois que o recibantes como, bueno, pois como un reconocimento a vosso traballo. Pero logo hai moitos que nin hoxe nin nunca van a ganar ningún premio, nunca. Pero o deporte é a mellor escola que pode haber para a vida, a mellor escola, porque o mellor e o peor sacámoslo no deporte, o mellor e o peor. E entón temos que intentar iso, luchar contra nós mesmos, que os demais, oye, pois outros son mi voz, pois é igual, porque él é o ejemplo de que se pode perseguir os sonhos. Onte, preparando este monólogo, li unha frase que máis ou menos decía que os éxitos, entre comillas, na vida están nas mans daqueles que son capaces de soñar e de pelear por fer realidad os sonhos, porque soñar é fácil, pero logo que ir a saltar a palestra e fer realidad os sonhos, aí está complicado. Pero, como dice un dos grandes filósofos dos nosos tempos, George Clooney, capaz de anunciar o café, pois ele ten un lema que é: o error nesta vida é non intentarlo. Hai que intentarlo sempre. Sempre. Hai que intentarlo. É igual. Como se yo último, é o mismo, pero vou intentarlo. Eso é o meu eslogan, é a vida dos que arriesgan. Hai que arriesgar, hai que mollarse. É só o vos deseo a todos, sobre todo os chavaliños pequenos, porque o maior son mis amplistas, que peleendes a muerte, pero oye, como dades, O sea, sí. E sobre todo, é moi fácil o mundo de ganar, pero tamén hai que saber que é o magnífico, saber, bueno, quizás sea máis difícil saber ganar que saber perder, pero as dúas cousas. E bueno, se algún día vienes por aí a ese deportista, pois oye, pois xa conocerendes, e espero que iso, que vos gustara este pequeno monólogo, que o disfrutarades, e nada máis, o sea, que é un placer estar aquí con o auditorio cheo, porque sei que se veña un solo, por non o enchendes. Bueno, hoxe falamos un exclusivamente de deporte, que hubiera gustado dar máis caña, pero bueno, sobre todo iso, que tampouco é plan de tal. Pois nada, que disfrutendes da gala do deporte, que xa de todos.